Foi un pleno tenso ateigado de reproches cruzados entre os exmembros do vello cuadripartito. A convocatoria extraordinaria buscaba sacar adiante as contas de 2021 vinculadas a unha cuestión de confianza, unha proba que a alcaldesa non superou, contando co rexeitamento de BNG, PP e Cambados Pode. Con todo, eran os nacionalistas os que despexaban calquera dúbida sobre unha posible moción de censura. Non temos ninguna razón para cambiar o noso voto. Ahora tamén deixamos claro o noso posicionamento con unha posible moción de censura. Nin nos propoñemos, nin apoiaremos. Unha vez superado o prazo dun mes para presentar unha moción de censura, as contas quedarán aprobadas automáticamente. Para a alcaldesa, un tempo perdido que vai en contra dos veciños. Non nos importa que estén esperando un mes máis para que o orzamento sexa aprobado, se como ben di o concelleiro voceiro do BNG, Víctor Camaño, non vai a apoiar nin vai a propoñerse en ninguna moción de censura. Por que facemos esperar aos veciños e veciñas de Cambados dun orzamento que necesitan? Cal é o motivo? O bipartito non entende que levou a oposición a non apoiar as contas unha vez atendidas din as súas propostas. Que se piden unhas cousas, se conceden, se di no, e que hai que facer isto, vale, pois facemos isto. E que tendes que renunciar ao salario, renunciamos aos salarios. Pode dicir que non incluímos todo. Todo non, home. Senón seríamos orzamentos do PP e non os do grupo de goberno. Pero sí que incluímos moitas partidas con clara vontade negociadora de chegar a acordos. Pero a oposición insiste en que o bipartito non fixo ben as cousas. Nos presentamos, fomos o único grupo que presentamos por escrito e por registro unha serie de propostas. E a gran maioría, prácticamente a maioría, non se nos tivo en conta. Entonces, como imos a votar a favor? Podemos ter, en vez de 4 reunións, 40. Se non cededes un pouco e non negociamos, eu sei que vos queríades que nos aprobásemos o orzamento. O que tamén teño claro é que vos non tiñades pensado ceder en nada. Estes orzamentos probablemente se deberían de estar aprobados hai moitos meses. Pero aquí, a liña vermella, a liña que non se podía cruzar, eran esos salarios. Ao final, señor concelleiro de Economía, vai conseguir o seu objetivo, que esa partida se aprobe. É certo que despois a asignación desa partida aos concelleiros dependerá do que decida esta Cámara. O presuposto de Cambados para 2021 ascende a máis de 9 millóns de euros.